Instalouse un sistema silvopastoral de porco en Carballeira, en Rois, ao xeito de coñecer cal é o efecto dos porcos no Carballeira e contestar a pregunta cal é a carga que admite unha carballeira de forma permanente. A carballeira está composta de carballo, lóxicamente, e tamén unha quinta parte aproximadamente de piñeiros. A carballeira corresponde a un antigo terreno de cultivo, era un monte vecinal. No ensaio estudiamos o efecto de dúas cargas gandeiras, temos 8 e 4 cerdos por hectárea, para ver o efecto que teñen sobre o solo, a topografía do solo, como revolven o solo, o arbolado, como crece, se hai incidencia no crecemento e os danos que pode haber nos troncos e raíces, a vegetación que hai, as plantas que crecen no sotobosque sirven para alimentar, depois tamén miramos tamén a produción de bellota e tamén miramos a calidade de agua subterránea de algunhas fontes que existen na zona. No ensaio, outra das características que vamos ver é como responden os porcos ao crecemento, ao suministro de alimento que vamos a dar, e tamén as características morfométricas das canais. Entre outras cousas, a parte do tamaño de Samón, etc., de Lacón, tamén a tamaños das grasas lumbares. Estableceronse 9 parcelas, 3 parcelas control, 3 parcelas cunha carga de 4 porcos por hectárea e outras 3 parcelas cunha carga de 8 porcos por hectárea. As parcelas pecháronse con malla cinesética, soportada con postes de madeira tratada, de 1,5 metro de altura, con alambre de espiño arriba e abaixo, e depois un terre peche interior de 1 metro de altura na máis. Ademais disso, instalamos tamén uns comedeiros, uns cobertizos para albergar os animales cando están en mal tempo, e tamén uns depósitos de agua, porque non había en todas as parcelas corrientes de agua que poderan aproveitar os animais. Os muestreos, para muestrear, o que collemos foi, fizemos unha trama de cuadrados de 20 por 20, en donde en cada esquina é o punto de muestreo. Ali tómanse unha serie de medidas, entre as cuales a primeira delas suele ser a toma de muestras do chan, medimos o chan a 0,20 e 0,40 milímetros, o secamos, o tamizamos e depois guárdase para análisis no laboratorio por métodos normales. Puntos tamén facemos a compactación, por exemplo, e facemos tamén a ver a vegetación que existe, a abundancia das especies que crecen no sotobosque. E cualquier outra medida que tamén poda ser necesaria, faise normalmente neses lugares. O efecto dos porcos no chan o medimos por un lado analizando a composición do chan, que fizemos ao principio do ensaio e ao final do ensaio. Tamén medimos a alteración que sufre o chan por efecto do gozado dos porcos. Para iso o que medimos é con unha barra longa, apoiamos a barra nos terra que han sacado, nos que hai alrededor do fozado, medimos a profundidade que han alcanzado desde a barra hasta o fondo do fozado. Tamén medimos a cantidade de fozados que hai en todo o terreno. Os árboles mídense, como dixemos, al principio e ao final do ensayo, e mídense con o diámetro cunha forcípula, a altura mídese con un aparato Vertes, que permite, a través do partido ángulo que forma con horizontal, calcular a altura na determinada distancia. Outra cuestión que tamén medimos as raíces, canto é a superficie descoberta de raíces, a longitud de raíces descoberta, o diámetro da raíz que se descubre, e despois medimos tamén no tronco a altura de descortezado e tamén o porcentaxe do tronco que está descortezado. Os porcos introdúcense no peche cando teñen 4 meses de idade, consíguense de un criador con un peso aproximado de 60 kilos. A época de entrada pode ser en abril, maio, xuño, depende do interés que teña o propietario do terreno. Prolóngase hasta novembro normalmente, con 7 meses aproximadamente de tempo no monte é bastante suficiente. Os animais alimentanse de pienso que se suministramos, tamén poden alimentarse de maíz, pero no caso no ensayo só con pienso, e tamén aproveitan toda a vegetación que teñen no sotobosque. Durante o tempo que están no monte, se teñen que ter algún tratamento se lles aplica o que determina o veterinario. Normalmente son animales moi resistentes, non suele haber mortandade entre os animais.